e noites a todos e a todas. Chegamos casi ao ecuador da campaña. Vigo non é unha plaza especialmente perigosa para nós. Sempre decimos que Vigo ten o calor precisamente de gran parte da aposta política da Alternativa Galega de Esquerda, porque Vigo tamén é unha parte importante do tecido productivo deste país. De Vigo saen moitos traballadores e traballadoras todos os días aos seus domicilios a gañar o pan. E ese gran parte do discurso a onde quere chegar a Alternativa Galega de Esquerda en Europa neste proceso. Hoxe, cando estábamos chegando aquí, cando estábamos, os que íbamos intervir neste acto, estábamos chegando a este espazo, eu íbame atopando con moitísima xente que fui coñecendo ao longo destes últimos anos, non? Sobre todo ao longo dos 3 últimos anos. A partir do ano 2011, eu creo que fomos atopándonos moitas persoas que estábamos na esquerda orgánica, na esquerda organizada políticamente, pero moitas persoas que fai hoxe exactamente 3 anos empezabades a dar unha maneira de entender a participación política. Eu creo que hoxe celebramos 3 anos daquel movimento cívico, daquel movimento rebelde. Gran parte de esa xente hoxe en día estades aquí, fuxedes capaces de convertir o 15M nunha palanca de cambio, pero sobre todo tamén nunha maneira de entender a política que incluso nos obligou as forzas políticas de esquerda a cambiar as maneiras de entender a participación e a acción política. Eu creo que non podemos deixar de agradecer hoxe en día que cumplimos xusto o aniversario do 15M, agradecer a toda esa xente que se empoderou naquela altura e sobre todo aquela xente que dixo que, como decía Gramsci, non iba a permanecer indiferente. Pero antes do 15M dese ano 2011 había moita xente organizada neste país, moita xente que incluso viviu tempos moi difíciles para a militancia activa e para intentar cambiar as cousas. Eu creo que hoxe, sobre todo os que sodes máis novos, tedes unha oportunidade histórica de escoitar a 4 oradores e oradoras que eu creo que son parte importante dese acervo histórico que temos que recoller a esquerda política neste país. Moitas veces olvidámonos de que antes das grandes movilizacións dos últimos anos existiu unha xente que tamén actuou como palanca, non? Eu creo que non fai falla presentar a xente que vai intervir neste acto, pero sí que eu quero facer un agradecemento tamén a eles, dende as súas diferentes visións, de que foran capaces de construir non só este suxeito político que foi capaz en menos de ano e pico, 2 anos, ser capaz de confluir como unha parte importante da esquerda política non só do noso país, senón como fixemos o 27 de abril en Compostela, de colocar a ALE tamén nesa internacional de forzas de esquerda que estamos loitando con as políticas da Troika. Eu creo que hai que agradecerles tamén non só que estén aquí, senón o traballo previo que fructificou no que hoxe a Alternativa Galega de Esquerda e no que son tamén movementos sindicais, movementos políticos, movementos culturais que son imprescindibles para o que queremos combatir a partir do 25 de maio. En primeiro lugar, vades a escoitar a José Méndez Ferrín, un escritor, aparte un escritor que escribía cando non só censuraban Twitter e esas cousas, senón que censuraban as plumas dos escritores, que as censuraban con cárcere e as censuraban cunha política moi hostil. Eu creo que unha parte importante da esquerda política deste país, e debemos moito a Méndez Ferrín, e incluso aos posicionamentos políticos que permitiron que ALE nesta altura tamén sexa unha realidade política. A Yolanda Díaz, que os que non a coñecedes, que creo que sodes poucos, pois é a señora esa ou a señora esa que está peleando sistemáticamente no Parlamento con o presidente Feijóo, ese presidente que creo que só se pon nervioso con Beiras e Yolanda e no resto de actuacións non é capaz nin siquiera de argumentar. Tamén eu creo que tedes a oportunidade de escoitar o profesor Beiras. Eu creo que temos que facer un agradecemento importantísimo. Eu creo que cando a esquerda ten que tecer pontes, que eso sempre foi un intento histórico de todas as esquerdas, sobre todas as esquerdas que saíron do post-franquismo, eu creo que a veces para tecer pontes fai falla un bo exército, pero fan falla zapadores. Eu creo que a veces hai xente que actúa como zapadores dese proxecto, non só proxecta, senón que tamén tece os pontes, e son capaces, en alturas políticas, de ver cousas que o mellor o resto non vemos esa altura. Eu creo que Beiras son capaz de ver ese espazo, de ver esa necesidade de confluencia, e por lo tanto tamén quero
facerlle un agradecemento en nome dos homes e mulleres que conformamos a Alternativa Galega de Esquerda. E para pechar, eu, si que os mozos e mozas seguramente non recordaréis esos tempos, eu que deixo de ser mozo cada día máis, pero ainda me lembro, eu creo que Lidia sempre é unha oportunidade histórica tela hoxe aquí, sobre todo nunha cidade industrial, de ver como foi capaz de eso que hoxe se chama indignación, trasladalo nuns anos moi difíciles, onde Europa era unha máquina de demolición absoluta do noso agro, ela foi capaz de levar a indignación social non só en forma de sindicalismo, senón tamén en forma de conciencia social e galega. Deixo-vos con todos eles, deixo-vos tamén que fagamos todos unha reflexión da necesidade de facer unha política activa como persoas para derrotar as políticas da Troika 25, deixo sobre todo coa palabra sabia dos homes e mulleres que construíron este proxecto. Gracias.